Que a estrategia do turismo inclúa como eixo prioritario a loita contra a desestacionalización é unha boa nova, pero non é suficiente. Nin vai o peso, señora Romero. Por máis páxinas non quere decir absolutamente nada, máis que escribiron moito. Apenas se contemplan tres medidas específicas para traballar no asunto do que hoxe falamos. Tres medidas específicas. Pero non contamos neste documento ningunha diagnose detallada da problemática nin unha batería potente de medidas. O que estamos propoñendo, insisto, é un plan específico equiparable que se está aplicando noutros territorios do Estado, como aquí se dixo en Andalucía. E dos que se poden sacar algunhas medidas ben interesantes vinculadas co emprego, a sostenibilidade do sector, a formación, a creación de eventos de inverno, as campañas publicitarias, en fin. En que se pode concretar todo isto? Quería que lle puxéramos algunhas medidas sobre a mesa. Pois mira, resulta que as temos. Podemos debater sobre potenciais beneficios fiscais a pequenas e medidas empresas turísticas singulares e desestacionalizadoras. Podemos falar de promoción de produtos diversos como estancias de curta duración nos meses de inverno, organización de eventos culturais e deportivos en tempada baixa que incrementen o valor engadido de Galicia como destino, campañas de sensibilización tanto para profesionais como turistas sobre os beneficios de desestacionalizar o turismo, en fin, só por poñer algún exemplo do moito que se pode facer e non, curiosamente, non está contemplado na súa estrategia 2020, agardo que lle sirva de exemplo. E, por suposto, falamos dun plan que debe ser avaliado de xeito continuado, coa fin de poder ir modificando e mellorando as súas propostas. Neste senso, consideramos interesante que se necesario que se desenvolva e aplique un sistema de indicadores de seguimento e control que permita coñecer o efecto xerado polas actuacións desenvolvidas. Indicadores que van máis aló do cuantitativo, que foi do único que do que falou vostede, e non é esa óptica que nos defendemos. Son prácticamente ou únicamente indicadores cuantitativos. Estaría ben que cando eu falo, polo menos, xa que me interpelou directamente, escoitara. É unha cuestión básica de educación, pero vexo moi preocupada en falar coa súa compañeira. Ben, cuantitativo. Non falar solamente do cuantitativo é a óptica que o noso entender debe mudar. Non queremos falar solamente do canto, senón do como. E para tal fin debería crearse un comité de seguimento do plan que inclúa os municipios, a todas as consellerías implicadas, a Turismo de Galicia e a xentes económicos e sociais protagonistas. Cuestión que, fíxese, tampouco está na estrategia 2020. Máis nada.